Que pasaría se un só home decidise cambiar o mundo enteiro, Internet, os coches, a intelixencia artificial e finalmente incluso Marte? Esta é a incrible historia dun dos multimillonarios máis famosos do mundo, Elon Musk. Elon Musk naceu o 28 de xuño de 1971 en Pretoria. Desde pequeno, encantábanlle os libros, a ciencia ficción e os computadores. Con só 12 anos, creou un videoxogo chamado Blastar e vendeuno para gañar diñeiro. Pero a vida non era fácil, moitos burlábanse del na escola. A soidade fixo máis forte mentres os demais xogaban. Elon soñaba co futuro. Con 17 anos, Elon deixou Sudáfrica e marchou a Canadá. Máis tarde continuou os seus estudos nos Estados Unidos. Tiña un único obxectivo: construir tecnoloxía que cambie o mundo. Pouco despois, fundou coa súa irmá unha empresa chamada Zip2. Uns anos máis tarde, a empresa foi vendida por millóns de dólares, pero o diñeiro non era o verdadeiro obxectivo de Elon. Máis tarde, Elon creou unha empresa bancaria en liña chamada Xcom. Esa empresa converteuse despois na famosa PayPal en 2002, e eBay comprou PayPal. Aquel acordo fixo que Elon se volvese extremadamente rico, pero non descansou. En lugar diso, investiu case todo o seu diñeiro en ideas que moitos consideraban imposibles. Elon soñaba con que os humanos vivisen algún día en Marte, por iso fundou SpaceX. Moitos rían del, foguetes privados. Marte. Imposible. O primeiro foguete fracasou, o segundo explotou, mesmo o terceiro fallou. SpaceX estaba a piques da bancarrota, pero Elon non se rendeu. En 2008, Falcon 1 alcanzou con éxito a órbita. Iso cambiou a historia hoxe. SpaceX é unha das compañías espaciais máis poderosas do mundo. Máis tarde, Elon converteuse no CEO de Tesla. Naquela época, a xente non cría nos coches eléctricos. Tesla cambiou iso. Os coches eléctricos rápidos e futuristas sorprenderon ao mundo. Durante a crise financeira de 2008, Tesla estivo preto de desaparecer, pero Elon usou toda a súa fortuna para salvar a empresa. Hoxe, Tesla é unha das marcas de coches máis famosas do planeta. Despois dos foguetes e os coches, Elon deu un paso aínda maior cara ao futuro. Fundou Neuralink. O seu obxectivo é conectar o cerebro humano cos computadores. En 2015, tamén participou na creación de OpenAI. Elon cre que a intelixencia artificial cambiará o futuro da humanidade. Elon Musk tamén é un dos multimillonarios máis polémicos do mundo. Algúns chámano xenio, outros considérano perigoso, pero hai algo seguro: o mundo non pode ignorar a Elon Musk, dun rapaz común de Sudáfrica. A converterse nun dos multimillonarios máis influentes do mundo, Elon Musk cambiou os coches, o espazo, aí é mesmo o futuro da humanidade. Queira a xente ou non, segue empurrando o mundo cara ao futuro. Se che gustou este vídeo, deixa un like e non esquezas subscribirte. Escribe nos comentarios: viaxarías a Marte?